O Concello de Vilagarcía volverá a ser a sede dos Xogos Autonómicos de Deportes Minoritarios Special Olympics Galicia, unha competición que permite promocionar o deporte e a actividade das persoas con discapacidade funcional. As probas dividiránse en competicións individuais e probas psicomotrices. Este ano volvemos a repetir, como é de costumbre, e vamos a facer o que nós lle chamamos as probas motrices, que son actividades individuales, para promocionar as habilidades e a autoestima da persoa con discapacidade intelectual. Despois dun ano condicionado pola pandemia, nesta 27ª edición a competición recupera a súa gran participación. Nesta edición van estar xa 11 asociacións e van estar 120 persoas con discapacidade participando no evento. Si a eles temos que acompañar 21 adestradores, máis 33 voluntarios, máis a organización, vámonos a 173 persoas que vamos a estar no pabellón. A competición está organizada pola asociación con eles coa colaboración de outras administracións como o Concello e a Deputación. As probas terán lugar o sábado 5 no Complexo Municipal de Fontecarmoa. Se animo a todo o mundo a ver disfrutar do deporte que se va a ver o próximo día en Fontecarmoa, porque ver deporte é moi bonito, é moi agradecido, pero ver as caras de ledicia destes deportistas o sábado que ven, eso sí que non ten precio, e non o supera ninguna olimpiada, por moi profesional que sexa. Así que todo o mundo que queira disfrutar de risas e de xogos, que veña o sábado a Fontecarmoa. Esta non será a única competición que acolla o Concello de Vilagarcía. Xa co vindeiro mes de outubro terá lugar na vila a marcha ciclista Special Olympics. Ademais, os organizadores tamén celebrarán unha etapa do camiño no que xa se anotaron 800 persoas.